Para la viña soltas. Esta xa sei Iván Ponte. Aquí chama un curral. Non curral. Sí, de si cerradiño. La caja o curral. O curral. O curral da caja. Moi ben. Onde se vai procurar agua? A fonte. A fonte. En que se trae? Se traía en cántaros. En cántaros de barro. Uh-huh. Moi ben. Que máis? Isto é unha porta. Porta. Si eu entro, abro a porta. E despois... Fecho a porta. Fecho. Vale. E se non vou sair de casa, fecho con que? Con chave. Con chave. Moi ben. O que usamos para barrer? Unha bazoria. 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 Moi ben. Para nos ver? Un espexo. Para cortar? Tesorias. Bazoria e tesorias. Moi ben. Para lavar as mãos? Jabón. Ah, está desordenado. Para desinfectar un corte, unha ferida que teñamos así, máis ou menos superficial. Desinfectar con agua oxigenada. E máis forte. Con arco. Arco. Diga só, desculpe lá, então, um sim. Sabão, dois... Duas barras de sabão. Mas se for, não duas barras, se for um sabão, dois... Dois sabões. Uhum. São estas palavras que nós queremos saber. Sim, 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 sim. Um sabão, dois sabões. Isto, ou isso? Isso é uma... Uma tija. E se não tem a parte de para apoiar-nos, se é só a parte de baixo, passa... Uma banqueta. Banqueta. Se teño aquí un buraquiño, teño que? Cocer. E que utilizo para coser? Liña, unha agulla e un dedal. Moi ben. Onte xa falamos das comidas do día, pero podo repetir, dicir, a comida primeira da mañá era? Arbozá. Despois? Santá. Despois? Iceá. Moi ben. E cando imos comer... Sí. Cando imos para dar... A pitica. É verdade. Si, dicía, cando imos comer, preparamos... A mesa. Como chamamos a iso? Por ou poñer a mesa? Po a mesa. Por a mesa. Po a mesa. Po. Que cousas? Pratos. Uh-huh. O sea, o coberto, que decía o cuchillo, o tenedor e a cuchara, non? Uh-huh. E o prato. E o prato. E a servilleta. Para beber? Para beber agua ou viño. Sí, pero onde botamos? Ah, o metemos nunha jarra, nunha xarra. Nunha xarra. Uh-huh. E despois, para cada un? Un vaso. Un vaso. O sal, tatatá, xa se falou. O que botamos o café para... O azucre. Azucre. Azucre, ah, azucre. Moi ben. Vale, estas son rápidas tamén, que son as partes do corpo. Isto aquí? A cabeza. Para ver? Os ollos. Un home que non ve está? Cego. E se for unha muller? Está cega. Dous homes serían dous homes? Dous homes cegos. E dúas mulleres? Dúas mulleres cegas. Vale. O que ve de un ollo e do outro non? Está torto do ollo. Uh-huh. E os que ten un ollo así que vira para un lado? É remelado. Está ben. Esta peliña que tapa o ollo cando o fechamos? O párpado. O puntiño do medio do ollo? A menina. A menina. Para morder? Os dentes. E onde os dentes están colocados? As encías. Isto aquí é unha? Unha má. Unha má. E as dúas son as dúas? Dúas más. E estes son os? Os dedos. E dedos. Os nomes? Os nomes, eu non me acordo que era. O meniqui é este, non? O pulgar, o corazón. E este, como chamamos a este? Como chamamos a este? O indicador. O índice. O índice. E o... Son en español, non? En castellano. En castellano. Este como se chama? Este é o gordo. O dedo gordo. O dedo gordo, sí. Ou polgar. O dedo gordo. Moi ben. Aquí abaixo? O sobaco. Os que traballan coa má esquerda? Son cañotos. Cañotos. O que ten o oficio de cuidar da nosa saúde? Médico. E antigamente chamaban médico tamén? Antigamente chamaba... Eu creo que había saído degenerando un pouco, non? Pero eu creo que sempre aquí, no nosso lugar, sempre han chamado médico. Médico. Sempre han bonito médico. Doutor... O médico. Unha doutora. O médico.
Que máis? Partes do corpo. Isto aquí? A nariz. Isto? Mo orella. Esta parte aquí? O párpado. No, isto daqui a ceja. Uh-huh. Isto? O codo. Isto? Moreca. Isto? Rodilla. Rodilla. E este que faz así? O carcallar. Vale. Moi ben. Que máis? Nomes de parentesco. Antes dixo pai. Pai e pai, non? Como sí, en portugués. Pai e pai. Irmão. Sí, moi. É dicir, está meu pai e a miña. Moi. Ajá. E pai, e pai e de moi. Vale. Ese... Non é como portugués. O portugués é miña, moi e o meu pai. Uh-huh. E pai e de moi. Vale. E se foran varias, por exemplo, viñeron... Viñeron de sí, as, da praza aquí. Sí, as, eu diría as máis... Ah, viñeron de Moix. Moix. Viñeron de Moix. Vale, entón despois están os pais e os... Os fillos. Vale, se é un neno e un fillo, se é unha nena... É unha filla. E dous... Dous fillos ou dous fillas. Moi ben, moi ben, moi ben. E despois o que estaba dicindo, un irmón. Y hermano, un hermano y una hermana, o una hermana y un hermano, o dos hermanos y dos hermanas. Entonces, ¿dónde hay irmón, irmón? No, no, hermana, hermana. Hermana, hermano. Sí. Sí, ahí está castellanizado. A castellana. Cuando una mujer espera un fillo... Está preñada. Preñada. O pai de meu pai... Es mi abuelo. Ajá. ¿Y a mai? Y abuela. ¿Y los dos son los meus? Abuelos. Soñes abuelos. Abuelos, a española tamén. Soñes abuelos. O fillo do meu fillo? O meu neto. E si a nena? Neta. E os dous son os? Dos netos. O pai da miña muller? E o sogro. A mai? E a sogra. E os dous? E os sogros, os meus sogros. O marido da miña filla é o meu? Xenro. E a muller do meu fillo? Nora. Moi ben, moi ben. Imagino que, ben, a maneira en que se relacionaban os mozos e as mozas antes era diferente de como é hoxe, non? Ah, claro. Onde se encontraban? Onde, como... onde normalmente se encontraban por a rúa ou nos valles antes para facerte novio dunha vexa para antes no valle. Pois ias a vallar a cuela e nos valles invallando, pois ias palrando e ias conquistando o navallando. Sí, señor. E cando estaban xa xuntos... Que eran os novios. Novios, decían. Sí, xa eran os novios. Vale. E cando ian casar, como era o protocolo, digamos? Como o se facía? O protocolo de casarse? Sí, antes de casar, ian pedir a má... Claro, ian pedir a má aos sogros, claro. Ian pedir a má aos sogros. Ajá. E despois xa arranxaban para... Claro, e despois xa preparaban, xa facían... Se xuntaban os pais de un e de outro para facer o convite, ou se facían, normalmente antes se facía sempre en casa. Os uns puñan unha cousa, outros puñan outra, e facían tudo en casa. Se facían as comidas, e facían tudo en casa. Se xuntaban os pais, xa familia, algúas familias, e ou facían unha familia unha cousa, e outra familia facía outra. Vale, moi ben. Dependía do que trataban. Xa outro tema. As partes do día. Cando está, acaba a noite e vai empezar o día, xa se ve así alguna claridade... Está anoitecendo, está anoitecendo xa. Xa está anoitecendo. No, o primeiro. Ah, cando amanecendo. Amanecendo. E despois xa... Despois ven xa o día. Cando xa ve o día, ve a mi o día, ou pola tarde, uh-huh. Ou pola noite. Vale. E ese momento así que ainda xa se foi o sol, pero ainda hai alguna claridade... A árvore do día, já se está indo, já está indo a árvore do dia. Vale. Ou vem a árvore do dia. Vale. Muito. Um momento do tema, porque me interessa uma coisa. Dixo vários nomes dos meses do ano. Como são os meses do ano? Dixo aqui, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho e agosto. Só muito castelhano. Uh-huh. E daí para diante? Setembro, outubro, e novembro e dezembro. Vale.
son tal... Sí, o nome propio normalmente nós o dicimos moi castellano. En Galicia acontece iso tamén, sí. Por iso teña curiosidade. Os nomes propios normalmente son moi castellanos. Entón,